Corsario, Peperetes Nortemar e Mauritania conquistan a volta ONS. O evento foi protagonista e fundamental na clasificación final das tres clases. Este sábado celebrouse a 17ª edición da Volta ONS Copa Xunta de Galicia, proba organizada polo Náutico Arousa Norte. A saída na ansiada do Caramiñal, en fronte á Praia do Areal, foi espectacularmente rápida, cun vento ao noroeste de preto de 12 nós, que levou a frota a toda velocidade cara fora da ría. Pouco despois da saída, o TP52 Corsario do Club de Yates de Villagarcía fíxose coa cabeza da frota e xa non a soltaría ata cruzar a liña de meta nas inmediacións da Pobra. Por detrás viviuse unha bonita loita entre Peperetes Nortemar, Chispetren, Siradella, Barba Feita e Galopín, ata que a frota chegou ao interior da ría. Cando faltaban moi poucas millas para cruzar a meta, o vento amainou e o grosso da frota xuntouse. Tras a compensación de tempos, en ORCA o dominio absoluto foi do Corsario, que tardou pouco máis de 4 horas en percorrer as 34 millas, e o segundo posto foi para Siradella de Francisco Gude do Náutico de Portosín. En clase ORCB, o Peperetes Nortemar do Náutico de Galicia fíxose coa vitoria, pero moi axustada diante do ribeirense Galopín, terceiro posto para o Alfa de Manuel Nieto. En ORCC, o local Mauritania, patroneado por Manuel Rey, levou o faro de ONS para as súas vitrinas. Pico Norte de José Manuel Castro do Club Náutico Boiro conquistou o segundo lugar do podio e o terceiro ocupouno o pobrense Zordous. Ao finalizar a regata celebrouse a entrega de trofeos nas instalacións da Mariña da Pobra, onde a organización agradeceu o apoio dos patrocinadores Clínica Dental Gonzalo López Castro e Atlantic Dental Institute, así como de todos os socios do Náutico Arousa Norte.